nos na cabeza de construir un instrumento que no século XVI, en da que hoxe nos parece moi estranho, propouse moito na cidade de Lugo, en todas as vilas de Galicia, do ámbito ibérico, Italia. Era un instrumento que se utilizaba para a música clásica desa época e, ademais, era un instrumento moi cotizado. De feito, era un instrumento por tal a xente que tocaba este instrumento eran os que máis lles pagaban, non? Vamos a facer unha especie de
pero del guión que producía. Era un home que, bueno, foi moi importante porque foi, digamos, o primeiro libro escrito donde se falaba da improvisación, non? E eu non sei por que tiña ahora mismo, porque, bueno, Diego Díaz escrito ese tratado de Pablo de Galo, tedes metido, non? Gabriel foi un compositor moi importante. Ahora que vamos a facer agora, digamos que sí que foi un convite de Gabriel, que é, digamos, ese estilo concertado. Que significa eso?
música